que nese foro pro cambio íbamos a empezar os contactos e o que estamos agora mesmo é realizando eses primeiros contactos, pero todavía non temos fixadas reunións. Eso en breve, si estamos contactando con entidades, neste caso sindicais, empresariais, que con outros organismos, pero bueno, non temos fixados aínda os contactos formalmente. Esas entidades nos dirixen de comunicacións escritas formalmente a través de carta, e en todo caso, pues, bueno, é o inicio dun procedimento e dun foro aberto e permanente. Vale. En esta reunión de hoxe estamos a tratar, aparte de temas de sanidade relativos á provincia de Ourense, algún outro tema máis ou o que se poida falar tamén? Bueno, está o tema das infraestructuras, que tamén é o caso que temos agora mesmo do tema da 76, bueno, pues estamos falando tamén do tema do que vai supor neste caso a estación intermodal e sobre todo pues, os temas de cidade tamén, non? Da cidade referido a infraestructuras, non? Isto é o primeiro contacto, despois, bueno, temos máis temas, pero bueno, en principio vamos a centrar basicamente neso e sobre todo bueno, recordar que o Foro pro Cambio Social xa no momento en que temos unha provincia que está totalmente desatendida a nivel sociodemográfico. Xa será algún avance tamén considera o Partido Socialista na provincia, non? Por suposto, pero bueno, e máis a unanimidade nese caso, e máis o Foro Social, que é un do tema que vamos poñer sobre todo en valor, e non que vamos a pedir a que todos os nosos representantes actúen de xeito unánime, pois nese caso, pois, esa unanimidade política, máis alá das siglas, é a que ten que prevalecer nesta provincia, porque é un caso xa, digamos, absolutamente necesario. Pero entendemos que os medios tens traballo difícil. Obrigado. Boa fin de semana a todos. Gracias, igualmente. Que pon de manifesto outro, que é o envellecemento que estamos